Claro, Consello de Contas non é un ninguén e o xulgado de instrucción número 3 viu indicios de prevaricación. E máis alá da lei de contratos do Estado que non cumple, o Consello de Contas di que non cumple e cita o artigo 170, o sea que non veña vostede aquí a decirme, o Consello de Contas di que non cumple, artigo 170 non se garantiza a concorrencia e a transparencia no procedimento. Ben, aquí o que dá toda a impresión é que hai un gran negocio dunha empresa que ten un monopolio e que pode facer e actuar sin que ni siquiera a Xunta de Galicia a controle. E entón, non hai, como digo, Consello de Contas, non hai unha mínima concorrencia. O sea, a maior parte dos contratos só se presenta unha empresa. E non hai ninguna rebaixa, ningún euro, nun concurso. Se iso lle parece un escenario ideal, non? Máis ben, o que parece, xa que fala vostede do Estado, é que no Estado español, ademais dese monopolio desta empresa que controla e fai un negocio a conta das arcas públicas moi grande, non vou a enumerar outros casos co exército do aire, etc., etc., o que está empezando a sair noticias de que teñen repartido o mapa territorial e que aquí traballo eu e que aquí non se me meta ninguna outra empresa. Eso que está sucedendo. E iso non nos parece un escenario ideal, máis ben nos parece un escenario donde o interés xeral brilla pola súa ausencia. Eso do aforro, dio vostede, non hai ningún cálculo que aportaran vostedes, ninguna cifra de aforro. Ademais, decir que non pagan o IVA ou de que non podemos declarar, eso en números absolutos non significa que haxa o aforro. O precio poñen as empresas. O precio poñen as empresas. E, claro, cando o Consello de Contas fai este informe e cando o Xulgado de Instrucción abre un procedimento e ve indicios de prevaricación, non sabemos quen declarou, ainda non sabemos que responsables da Xunta declararon, pero sabemos que algún declarou, algo parece que hai. E cando un servicio privatizado, continuamente e dende fai anos, está adxudicándose constantemente á mesma empresa, fai sospeitar. E, polo menos, cando menos, se non fai sospeitar, non é o escenario ideal. Cando se declara deserto un concurso, as dúas empresas, evidentemente, tiñan erros, segundo os plegos, non cumplían os plegos, en varias das cuestións, e, en cambio, só se lle adapta a INAER, tamén fai sospeitar. Porque as dúas incumplían os plegos, pero, en cambio, o que se modifica fai que INAER sí que poida ser adxudicada con este contrato. Por lo tanto, non é un escenario ideal, se cadra para vostede o é. Se cadra para vostede un escenario ideal ter, en vez de prestar o servicio directamente á Xunta de Galicia, ter eternamente a unha empresa con monopolio deste servicio sin ningún tipo de competencia, porque, como dixo esta directiva, si somos os únicos que cumplimos os criterios, que lle vamos facer? E o Consello de Contas, nas recomendacións e nas conclusións, o único que di é algo de sentido común, se de verdade se busca o interés xeral, que é que hai que fomentar a competencia no sector. Porque senón, evidentemente, esta empresa é a que manexa a política de incendios deste goberno. Nada máis. E eu, evidentemente, non teño probas máis alá para decir nada máis. Home, o tema, a verdade, que xa se saberá, xa está empezando no resto do Estado a sair cousas bastante preocupantes, se saberá o seu tempo, pero a cuestión cheira mal e eu creo que un goberno que busca o interés xeral debería de actuar para que isto non siga acontecendo, porque isto é perxudicial política e económicamente para este país. Pecho, secretario xeral, tenga a palabra.